Os veciños da Alameda e todos os que queiran, sempre que reserven as prazas que quedan vacantes, marcharán de excursión o día 27 de maio. Chega o bo tempo e queren tirar cara a costa nunha nova viaxe organizada pola Asociación Veciñal San Xoán. Apetece facer cousas, viaxar e tamén achegarse ao mar, non? Sí, efectivamente. Este ano tiñamos varias ideas metidas na cabeza, algunhas non podíamos facelas como foi a da CIS, porque ir ás CIS hoxe é un pouco máis complicada, chegamos moi tarde para poder pedir permiso, non? Entón, bueno, miramos algunha outra máis e ao final decidímonos por ir a Coruña a ver o acuario, parando primeiro en Betanzos para tomar un café, ver a zona bella. Sen esquecerse do xardín do pasatempo para continuar logo o camiño cara á cidade herculina. A Coruña iremos como dixen, onde está o Chollo dos Peixes. Non podemos ver a Casa do Home porque seguro que non temos tempo. Entón, pois, iremos ver o Monte de San Pedro e algunha cousa máis por ali, a Torre de Hércules. Unha viaxe por estas datas que continúa a costume dun coñecido e organizado grupo de amigos que marchaban sempre a festexar as letras galegas. Seguíamos unha tradición que tiña a Tropa do Carallo o día 17, sempre íbamos de excursión. E nós seguíamos a tradición porque nos gustou o día, non? Pero en este caso non pudo ser porque había bastante xente que non podía ir ese día, entonces, bueno, pues cambiámoslo para un domingo. As inscricións para apuntarse a este viaxe están aínda abertas, son para socios ou para todo o que queira asistir? A verdade é que temos, os socios teñen prioridade, pero poden ir xente que non sea socia. Sí, está aberto hasta o domingo. O domingo temos que cerralo debido a que o restaurante, en este caso, pediunos unha semana de antelación saber a xente que íbamos. Os socios cobramosles 20 euros e os non socios cobramosles 25. Claro, isto é para pagar a comida, e, bueno, unha cousa máis que hai no camiño, pero, bueno, a asociación indiscutiblemente tamén sempre ten que poñer cartas porque non nos chega. Pero, bueno, os socios merecen, non? A volta da esquina xa pensan no San Xoán e na noite a carón do Muiño.